placer de presentarles Buenas tardes a todos, bienvenidos al Campeonato Absoluto en el Bus 2025. Daremos comienzo a su jornada de tarde en la tatami número 1 con cada equipos infantil mixto. Tatami número 2 con cada equipos infantil mixto. Tatami número 3 con cada equipos alevin mixto. Tatami número 4 con cada equipos bensalín mixto. Los paneles arbitrales están compuestos por los siguientes árbitros. Tatami número 1, don Carlos Alvarado, don Antonio Freire, doña Jessica Criado y doña Gabriela Romero. Sepe de David, doña Ana González. Tatami número 2, don Francisco Javier Samarín Pensado, don Xavier Graña, don César Silva Herrero, doña Lucía Rivas Vieira, Sepe David, don Enrique Blanco Gómez. Tatami 3, don Andrés Villaboa, don Serafín Pedroso, don Jesús Criado, doña Emma Diana, Sepe David, don Adrián Sioani. Tatami número 4, don Jesús Toledo, don Francisco Planas, don José Carballo González, doña Rosario Montás, Sepe David, don Serafín Puta. Todos ellos revestidos por el rostro director de arbitraje, don Ignacio Muñoz. Árbitros, competidores, Subenachi, Sobini. Hola, buenas tardes, bienvenidos a Chantada de Soria a todos.
Diego Ancela Maceña, mesa central. Diego Ancela Maceña. Tatami número 4, final, Ata equipos de Javier Mixtos. Ata, Sinan Polones. Ao, Sinan Turlanditos. ¡Vamos, chicos! Déjale.
delante del tatami número 3, Fabio. Sí. Por favor, los equipos medallistas, cada equipo Benjamín, pasen o podio. Sigan Pulgarcitos, sigan Bolones, sigan los Tigres. Sitúense en el podio para entrega de medallas. Repito, o equipo formado, sigan Pulgarcitos, sigan Bolones y sigan los Tigres, sitúense en el podio para entrega de medallas.
continuación pasamos al premio de ver. La modalidad de plata equipos mixto. Entrega Óscar Lafuente, presidente de la Federación Galega de Fútbol. Tercer puesto para Sijan los Tigres. Segundo puesto para Sija Morones. En primer puesto, el campeón Sijan Pulgarcitos.
los medallistas de modalidad de kata, equipos alevin mixto, Sequence no propio, Jig Sport 2, Siham 3, fantásticos, River Stone Lesola, Karate Banda Carballal. A continuación pasamos a las medallas, una categoría kata alevin mixto. Entrega nuevamente Óscar Lafuente, presidente de la Federación Gallega de Karate. Primeros puestos para Karate Banda Carballal, el River Stone Lesola.
Segundo puesto para Sijan 3 Fantásticos. En primer puesto de campeones galegos, Gym Sport 2. Los medallistas de la categoría Kata Infantil Mixto, Sichuan Seno 4. Medallistas de Kata Infantil Mixto. Los finalistas de la categoría Kata Infantil Mixto, Sichuan Seno 4. tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas de ouro na categoría de kata alevín mixto. Moi boas tardes, chicas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club pides? O meu nome é Dominique Denres Sousa e o meu club é Gym Sport. Vera Quintas García é o club do Gym Sport. Lara Álvarez Ocampo, o club Gym Sport. Bueno, chicas, o primeirísimo de todo, darvos a noraboa por conseguir esta supermedalla de ouro. Supoño que estaredes moi contentas. Sí, moi emocionadas. Sí. Para vos conseguir esta medalla de ouro era o vosso obxectivo
ou non vos lo esperabades? Non esperaba, foi unha sorpresa porque é un primeiro campeonato de equipos, as dous. Eu non pensaba porque eu quería venir a divertirme. Carai, o voso primeiro campeonato de equipos, entonces xa conseguistes o ouro, menudas máquinas. Sí, moitas grazas. E que vos gusta máis, facer as catas en equipo ou individual? As dúas. Carai, as dúas, as nosas competidoras son super completas. Bueno, chicas, pois a queña que vamos a dedicar esta medalla de ouro? Ao Gym Sport, a miña familia e ao meu colexio. Ao Gym Sport, a miña familia, ao meu colexio e os que me axudaron a chegar hasta aquí. A miña nai, a miña irmá, a meu pai, a meu irmá, por estar aquí a apoiarme, tamén a Gym Sport e a todos os que me axudaron a chegar aquí a esta medalla. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e noraboa de novo. Grazas, moitas grazas, moitas grazas. Boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de prata na categoría de kata alevín mixto. Moi boas tardes, chicos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Chámame Candela e veño de karate, de Shihan Karate. Jacobo e do Shihan. Elena e del Shihan. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa por conseguir estas super medallas. Gracias. Moitas grazas. Moitas grazas. Xa vos esperabades conseguir a medalla ou foi unha sorpresa? Non, foi unha sorpresa. Unha sorpresa. Unha sorpresa. Carai, pois menuda sorpresa para comezar o primeiro campeonato de 2025, verdad? Chicos, que vos gusta máis? Competir en equipo ou competir individual? En equipo. Individual. En equipo. Algúns en equipo, outros individual. Bueno, chicos, pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? A mis familiares y a una amiga mía que también estuvo aquí pero no consiguió medalla. A mi familia e aos meus amigos. A miña familia e aos meus amigos. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e noraboa de novo. Gracias. Grazas. Grazas a ti. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas de bronce na categoría de kata alevín mixto. Moi boas tardes, chicas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Mi nome é Sofía e vou no club
Riverstone. O meu nome é Leire e vou no club Riverstone. Eu me chamo Laia e sou do club Riverstone. Bueno, chicas, para vos conseguiros esta medalla foi unha sorpresa ou xa vos lo esperabades? Yo ya me lo esperaba. Sorpresa. Ya me lo esperaba. Bueno, algunhas xa o esperabades, para outra sorpresa. Supoño que estaredes moi contentas. Sí. Sí. Moito. E que foi o que máis vos gustou de vir a este campeonato? Hacer las catas y cómo poder ganar. Disfrutar con mis compañeras y pasármelo bien. Ganar y pasarlo bien. Por suposto, ao final aquí todos o pasamos super ben sempre, verdad? Sí. Bueno, chicas, pois a quen lle vamos a dedicar a medalla de hoxe? A mi tío que está en el cielo y a mi familia. A mi abuelo que se ingresó ayer en el hospital y a toda mi familia y a mis amigos. A mi club y a toda mi familia. Pois dende aquí para todos eles e para todos eses familiares que sempre nos apoian. Moitas grazas pola entrevista, chicas, e enhoraboa de novo. Enhorabuena. Gracias.
boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de ouro na categoría de cata infantil mixto. Moi boas tardes, chicos. Contádenos cal é o vosso nome e de que club vides. Ari, del Gin Sport. Borja, del Gin Sport. Mario Quintas, del Gin Sport. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa aos tres por conseguir esta super medalla de ouro, porque fixéchelo super ben. Muchas gracias. Gracias. Moitas grazas. Bueno, supoño que para vos xa non foi unha sorpresa conseguir o trofeo, ou quedachedes sorprendidos co primeiro. Pues para salir al tatami y estar con mi equipo para conseguir el oro. Pois estar con meus amigos e como non conseguir o oro. Vim aquí competir con los meus amigos y conseguir la medalla. Y también estar con mis amigos. Genial, chicos. Pois a quen lle queredes dedicar esta medalla, este trofeo? Lo quiero dedicar al Gin Sport, a todo el Gin Sport, a la escuela nueva que vamos a hacer, a mi equipo, que lo hemos conseguido en equipo, y a mis amigos y a la gente que me quiere. Pois a meus amigos que me animaron de camiño aquí, a miña irmán que non podo venir, en xeral a toda a miña familia e ao club. A miña familia, os meus amigos, o club e os que fixeron comigo o equipo. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e noraboa de novo, chicos. Thank you. Gracias. Grazas e a seguir así. Moitas grazas. Boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de prata na categoría de cata infantil mixto. Moi boas tardes, chicos. Contádenos cal é o voso nome e de que club vides. Eu chamome Iria e vengo do Club Sijan. Eu chamome Ángela e vengo do Club Sijan. Eu chamome Dani e vengo do Club Sijan. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos tres por conseguir esta super medalla de prata. Supoño que estaredes contentos. Sí. Sí, estaban moi contentos. E para vos, conseguir a medalla de prata foi unha sorpresa ou xa vos lo esperabades? Sí, bastante sorpresa. Sí, foi unha sorpresa. Foi unha sorpresa. Carai, unha moi boa sorpresa, espero. E que foi o que máis vos gustou de vir aquí ao campeonato? Pois divertirme, sair ao tatami cos meus compañeiros. Estar cos meus amigos e salir ao tatami. Pasar de tempo cos meus amigos. Por suposto, sei que ao final todos xuntos pasámoslo genial. E a vos que vos gusta máis, facer as catas de forma individual ou en equipo? As dous cousas. Individual. As dous cousas. As dúas cousas, individual. Bueno, chicos, pois a que lle vamos a dedicar esta medalla, este trofeo? Pois a miña escola e aos meus amigos e a miña familia. A mi familia, aos meus amigos e aos meus entrenadores. Aos meus entrenadores e a miña familia.
Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e noraboa, chicos. Grazas. Grazas. A continuación, el 4 final cata de equipos juvenil mixto. ACA, Siján Esperanzas. AO, líder en Escoco Luján. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de cata infantil mixto. Moi boas tardes, chicas. A ti tamén. Boas. Moi boas tardes. Bueno, contádenos, cal é o voso nome e de que club pides? Eu chamo-me Isabela Bastón Pombo e viño de Karate Carballo. Eu chamo Maldara Fernández Sánchez e veño do Club Karate do Carballo. Eu chamo-me Daniela García García e veño do Club Karate Carballo. Bueno, chicas, para vos conseguir esta medalla foi unha sorpresa ou xa vos lo esperabades? Unha sorpresa. Unha sorpresa. Unha sorpresa. Supoño que estaredes moi contentas. Sí, moito. Sí, estou moi contenta. Moitísimo, estou moi contenta. E que foi o que máis vos gustou de vir hoxe ao campeonato? Ganar a medalla. E tal como o irmán. Facer novos amigos e divertirme. Divertirnos, sobre todo. Por suposto, sei que ao final do campeonato facemos tantas cousas que pasámoslo super ben, verdad? Verdade. Bueno, chicas, pois a que vamos a dedicar estas medallas deste super trofeo? Eu dedicollas aos meus pais e aos entrenadores. Eu dedicollas a toda a miña familia, ás miñas compañeiras e aos meus entrenadores. Eu ao noso club e a miña familia. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e noraboa, chicas. Gracias. Grazas. Grazas. A todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de bronce na categoría de cata infantil mixto. Moi boas tardes, chicos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club pides? O meu nome é Aroa e son de Xiján. Eu chamo Adrián Liz e veño do Xiján. Eu chamo-me Celtia e veño do Xiján. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos tres por conseguir esta super medalla de bronce, facer tamén as catas. Gracias. Gracias. Para vos, conseguir esta medalla foi unha sorpresa ou xa vos lo esperabades? No, yo ya me lo esperaba. Para mí foi unha sorpresa. A mí tamén foi unha sorpresa. Algúns xa o esperaban, outros foi unha sorpresa, un pouquiño de todo. E a vos que vos gusta máis? Facer as catas así en equipo como hoxe ou competir individual? En equipo. A min gustan as dúas, pero en equipo gustame máis. A mí en equipo porque é máis divertido. Claro, ao final en equipo estamos todos xuntos, é un pouquinho máis difícil porque hai que coordinarse, verdad? Pero pasámoslo super ben. E que foi o que máis vos gustou deste campeonato? O equipo que me tocou. Gañar a medalla e que o fixemos moi ben e disfrutar os amigos. Ganar a medalla. Genial, pois a quen lle queredes dedicar estas supermedallas e este trofeo? Os profesores e a miña familia. Os meus pais, a miña familia, os meus
profesores e os meus amigos. A los entrenadores e a mi familia. Pois dende aquí, para todos eles, moitas grazas pola entrevista e enhoraboa, chicos. Gracias. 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 A continuación, en el tatami 4, final en kata de equipos junior mixto. ACA, SIJAN, ATF, AO, SIJAN, NJS.
Jonathan Mesa Central. Jonathan Mesa Central. Enlace rotativo de 1. Noelia Cenaval. No podéis tocar la cámara, ¿vale? Si no se mueve todo. Pues la gente ve en casa que se mueve. Boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coa concelleira de Deportes, Belén Vázquez Caseiro. Moi boas tardes, Belén. Hola, boas tardes. Bueno, primeiramente, dende a Federación Galega de Karate, gustaríanos agradecerlle a súa presenza neste campeonato. Nada, agradecervos eu e todo que o equipo de goberno do Concello de Chantada e todos os veciños que elixades por terceiro ano consecutivo a Chantada como sede do Campeonato Galego de Karate. O sea, un orgullo, estamos moi agradecidos. O prazer é noso, xa que bueno, nada máis e nada menos que celebrar o primeiro campeonato do ano 2025 aquí en Chantada, xa que sempre nos sentimos moi ben acollidos. Bueno, pois alégrome que vos sentades ben acollidos a pesar do frío que encontramos hoxe aquí
pero bueno, intentamos ser o máis acolledores posible. Pois sí, sen dúbida. Bueno, Belén, en canto a este campeonato, gustaríanos saber un pouquiño cal é a túa opinión sobre como se está levando a cabo a xornada de hoxe. Bueno, é o segundo ano que vexo este campeonato e, bueno, desde lexos, cando ves desde fora dices, bueno, un campeonato, porque hai un montón de deportes hoxe, a día de hoxe, e chegas aquí dentro e a verdad que sorprendeste favorablemente porque ves unha organización, unha disciplina nos nenos impresionante, a pesar de que eu non entendo, o sea, o que este deporte en sí non entendo cal é a base, nin as normas, nin o reglamento, todo é máis difícil de entender, pero así a primeira vista é impresionante. Totalmente, ademais Chantada é un concello que ten un enorme compromiso co karate galego dende hai moitos anos, bueno, non só co karate, xa que é un concello moi activo deportivamente. Gustaríanos saber que outros deportes destacarías ti no teu concello? Bueno, pois sí, a ver, Chantada, gracias a Iñaki, pois ten o karate moi presente desde fai moitos anos, pero a verdad que no concello a día de hoxe teño un amplo número de deportes que están resaltando. Bueno, hai que poñer en cabeza o fútbol porque o deporte por estrella a nivel mundial, pero xa non se pode dicir xa de outra maneira, pero en baloncesto estamos moi ben posicionados e despois xa falando a nivel escolas deportivas, a verdad que este ano estamos moi contentos porque tuvo moito acollido o voleibol, que é unha disciplina que non tiñamos, nunca demos feito equipo e estamos con 2 equipos xa federados. O cross, atletismo cos nenos está triunfando moito, o sea, está sendo moi gratificante e despois, en general, todo o que deporte de raqueta hai muchísimo e en adultos, que non é o deporte só para nenos, en adultos timos un grupo de 100 personas practicando deporte que a verdad que se ves aquí as mañáns o pabellón e ver esta cancha toda chea de xente adulta facendo ejercicios e bailando a ritmo de música, bueno, espectacular. Faiche poñer unha sonrisa na cara aunque non tiñas moitas ganas de reír ese día. Bueno, entonces, polo que podemos escoitar, poderíamos dicir que Chantada está no seu auxe deportivo en todas as idades. Supoño que isto como concellera de deporte ten que ser un gran orgullo. Sí, a verdad que para min é un orgullo que este pegando forte o deporte, que a xente cada vez queira practicar máis deporte, que vexan non o deporte como unha actividade física de nenos, que vexan que é saúde e que é imprescindible practicar deporte non desde que naces, pero prácticamente sí, hasta o final de los finales, hasta que o teu corpo permita. É imprescindible practicar deporte, entonces é moi gratificante ver que cada vez máis xente se une a facer deporte indistinta, o sea, sin contar coa edad, o sea, distintamente a edad que teñan, a xente cada vez practica máis deporte. Totalmente, Belén. E bueno, en canto a túa trayectoria deportiva, como xa sabemos, estás pois moi metida no mundo do trail, non? Gustaríanos saber que nos podes contar sobre o trail Heroica Sacra. Bueno, pois o trail Heroica Sacra pois vai este ano pola súa 4ª edición e, bueno, todo o que podo contar é maravilloso porque non é só un trail, non é só unha carreira de montaña, senón que unimos turismo, unimos natureza, unimos moitas historias, o sea, non é só correr polo monte, non é un trail como a calquer outro trail. Ten unha distinción moi grande que é o seu paraxe, a Ribeira Sacra, e poder salir dun núcleo antigo, un casco antigo como é o de Chantada e acabar nunha praia da Cova no concello do Sabiñao, pasando por viñedos, por ríos, regatos e casi non pisar asfalto, porque é moi difícil non pisar asfalto nos trails de larga distancia, pois o sea, é un trail espectacular que invito a todo o mundo a que veña a disfrutalo porque é unha experiencia heroica, como lle chamamos nós, non é un día solo, é unha experiencia para que quen queira vir en familia, ten muchísimas alternativas a vir un viernes e marchar un domingo e, o sea, coñecer o interior de Galicia, no propio corazón de Galicia, na Ribeira Sacra.
que, sen dúbida, practicar actividade física nun paraíso natural como pode ser a Ribeira Sacra ten que ser todo un privilexio, aparte, para vos que atendes aquí ao lado, non? Todos os días. Sí, a verdad que nós a veces perdemos un pouquiño a consciencia e non lle damos o valor que ten porque estamos acostumbrados a velos cada día. Pero a verdad que cando ven xente de fora, que nós procuramos sempre traer corredores, aunque non sea no trail durante todo o ano, facemos saídas e a veces decimos, veña, vamos ao Montefaro, porque o Montefaro tamén é espectacular, chegas a un punto onde ves as 4 provincias, é o único punto de Galicia onde ves as 4 provincias, pero a xente chamalle a atención a Ribeira Sacra e quedase cos ollos aí petrificados vendo o que ten ante os seus ollos, porque son imaxes que quitas unha foto e non sale retratado o que realmente é. Entonces a xente queda maravillada do paraíso que temos e quedan con ganas de volver, que é do que se trata, que isto teña un retorno, traer xente que veña a correr a disfrutar e que queden con ganas de volver. Sen dúbida, que, bueno, como ben nos indicas, é todo un paraíso, non? É unha maravilla natural a que temos a sorte de disfrutar aquí en Galicia. E, bueno, para a xente que non estamos tan metidos no trail, pois temos a imaxe de que adultos, non? Xente máis adulta e tal, pero, bueno, en Chantada, incluso no mes de decembro, tivechedes unha actividade para os máis peques con un profesional do trail, que Iván, que nos podes contar sobre esta actividade? Bueno, pois timos unha actividade nas escolas deportivas que é atletismo, pero está un pouquiño máis centrada ao cross. De feito, ahora estamos, mañá vamos a Friol, está facendo un circuito de cross no sur de Lugo, empezamos o fin de semana pasado en Chantada, e este domingo vamos a Friol, e, bueno, vamos a Sober, a Sabiñao, a Pantón, a Carballedo, e, bueno, e a Portomarín, a Taboada, somos 8 concellos, entonces estamos impulsando un pouquiño estes deportes minoritarios en nenos, porque, o trail e o deporte no monte empezalo a practicarse a unha edad máis madura. Entón, o que estamos intentando é que os nenos practiquen deporte no monte e lle collan cariño ao monte e o cuiden, lle collan ese cariño que lle timos nós, os que practicamos trail, e que o que queremos é que cuidar o monte, abrir camiños ancestrales que están cerrados, recuperalos, non só para correr neles, sino para cuidar o monte porque é preventivo pos incendios. Entón, eso que lles transmitimos un pouquiño aos nenos, que aprendan a amar a natureza e disfrutando porque les gusta lles correr, entón que aprendan a correr polo monte. E en diciembre veo Iván Sangiao, que como tú ben dixeches é a alma da Federación de Atletismo de Trail Running, e veo a darlles unha clase magistral aos nenos que quedaron enamorados de Iván, porque a verdad que ten unha man especial pos nenos, o sea, é un crack correndo no monte e organizando todo o que teña que ver con trail, pero a verdad que me sorprendeu cando vin cos nenos porque foi maravilloso, os nenos quedaron enamorados e con ganas de que volva, que esperamos que agora en marzo, abril, volverá a darlles outra clase, aproveitando xa que temos máis horas de luz, e faralles unha clase magistral para que os nenos, pois, bueno, sigan collendo ese cariño ao monte e a verdad que o estamos conseguindo, estamos moi contentos. Totalmente, Iván é todo un profesional e, bueno, co amor que ten hacia o trail e hacia os nenos, tivo que ser unha actividade super bonita, bueno, transmitindo todos estos valores, como nos estás indicando, tan importantes, non, de cuidado do medio ambiente, da natureza, que ao final é o mundo no que vivimos. E, bueno, supoño que esta actividade tan enriquecedora tivo de significar moitas cousas na túa vida. Que nos contarías sobre a túa trayectoria polo trail? Bueno, a ver, eu empecé un pouquiño de broma, correndo no monte. A primeira carreira que corrín foi no Courel, para min é a montaña por excelencia de Galicia. Enamoreime do Courel, enamoreime de correr pola montaña, disfruteino muchísimo, e a partir de aí, isto foi no 2015, a partir de aí, bueno, pois empezás a correr trails, vais en equipo, vas cos teus compañeiros, eu iba ca miña compañeira sempre, e, bueno, empecé a amar o monte, a disfrutalo e a apreciar o que tiñamos realmente en Galicia, porque non era consciente da riqueza que timos dos montes e das montañas tan maravillosas, e que ojalá que todo o mundo aprenda a velo así, para cuidalas e para prevenir esa mala sorte que timos cos lumes, que aunque, bueno, en Galicia por ahora levamos uns anos que non nos podemos queixar, pero, bueno, sempre todo é mellorable. Entonces,
pois bueno, empezamos esa trayectoria a facer todos os trails de Galicia que había por haber, hasta que, bueno, fai 3 anos eu tuve que parar por unha enfermidade e estuve en parada pois 2 anos. Ahora empecé a volver a practicar deporte un pouquiño xa a ritmo xa máis avanzado, xa me apuntei a un trail de 101, vou a Ronda o 10 de maio e estou entrenando a tope por todos os montes que podo encontrar por Galicia, por os de Chantada e por todos os sitios para entrenar e non cansarme do mismo sitio. E nada, recomendo ya a todo o mundo eso, sigo insistindo que non só os adultos temos que practicar e andar polo monte, cos nenos tamén é importante que os pais acompañen os nenos ao monte, a sendeiros, hai muchísimo senderismo, hai moitas rutas abertas e marcadas para disfrutar e para que os nenos lle collan ese cariño, que non sea solo fútbol. Totalmente, Belén, totalmente. Bueno, de seguro que todos os nosos karatecas e as súas familias aproveitan o paso por Chantada pois para visitar todos estes lugares maravillosos que temos aquí no seu concello, Belén. Bueno, xa por último, como ano pasado tamén estivemos aquí contigo en Chantada e falamos un pouquiño dos teus obxectivos como concelleira de deportes, que era mellorar as instalacións deportivas e mesmo crear outras novas. Como pensas que vai este proxecto desarrollándose? Bueno, a ver, cando empezas neste mundo da política pareceche que todo é máis sinxelo e máis fácil de levar a cabo. O proxecto que eu tiña, que era mellorar instalacións, está indo, pero bueno, non vai ao ritmo que a min me gustaría, pero bueno, sí que está todo encamiñado a mellorar. Este ano, de feito, ahora vanse a empezar a facer melloras tanto nas piscinas como aquí neste mesmo pabellón, no campo de fútbol, na cancha de tenis. É que, a ver, pasa que en Chantada temos un montón de espacios deportivos de fai moitos anos e agora, bueno, pues están vellos e entonces as reparacións son máis das que previsiblemente contabas. E, bueno, son edificios vellos que teñen moitas cousas que remendar. E eu son máis partidaria de acondicionar as que temos que a facer novas por ahora, pero, bueno, sí que está en proxecto e aí estamos buscando camiño para facer un novo campo de fútbol que xa está aprobado e todo, pero, bueno, faltannos moitos pasos aínda por facer. E, bueno, tamén está aí en vista un posible rocódromo a mellor a corto e medio plazo e, bueno, despois a mellorar as instalacións que hai e ir facendo pouquiño a pouco. Claro, son moitas cousas, non? A veces o ritmo non é tan rápido como que nos gustaría, pero, bueno, esa implicación de todos os concelleros, como ti, Belén, como os demais compañeiros que vos preocupades por estas instalacións deportivas, de seguro que no próximo ano, cando voltemos aquí a Chantada, se nos volvedes a invitar, seguro que vai todo moito máis avanzado. Sí, home, espero que po ano haxa xa melloras feitas e estarán melloras aínda por facer seguramente, porque, bueno, é o que digo, non é tan fácil como parece, son moitas instalacións deportivas as que timos en Chantada, un concello pequeno e os recursos económicos son os que son, entonces, bueno, vas atallando a medida que podes, vas priorizando e, bueno, sí que este ano teño que decir que hai moitas prioridades en amaños das instalacións deportivas e si se vai a facer unha notable arreglo de todas elas. Seguro que sí, Chantada pues podemos decir un concello que está en inmenso progreso, ¿no? Podríamos decir. Sí, bueno, non sei si inmenso, pero sí que está progresando favorablemente, non só no ámbito deportivo, sino no resto todo. Timos un casco antigo hoxe que é envexable e, bueno, moitas outras cousas que non veñen ao caso aquí agora a nombrar, pero, bueno, sí que estamos facendo cousiñas, pódense facer moitas máis, todo é mellorable, pero, bueno, vamos no bon camiño e a verdad que todos moi implicados en que Chantada mellore, que Chantada teña novas instalacións, tanto deportivas como culturales, como, bueno, socioculturales en general, e as melloras do rural, do urbano, non centrarnos solo no urbano, tamén pensar que Chantada é un concello que vive do rural moito, entonces
Timos moito que abarcar, porque o rural está moi expandido, o sea, son concentracións de poblacións que están moi separadas, entonces é máis difícil de poder chegar, pero estamos no bon camiño, estamos facendo moitas cousiñas, non todas as que queremos, pero sí que encamiñadas todas, e priorizando o máximo o que é máis urxente. Claro, por suposto. Bueno, xa pola nosa parte, na Federación Galega de Karate, gustaríanos pois agradecerche todo o apoio que o voso concello sempre nos brinda a Federación Galega de Karate. Bueno, tamén agradecerche a túa presenza hoxe aquí, a pesar do tempo, non, que estas baixas temperaturas non axudan. Agradecemosche moito a túa presenza neste campeonato galego absoluto e de clubs. Bueno, novamente gracias a vos por traer por terceiro ano consecutivo a Chantada, por pensar en nós encantados de que veñades, seguiremos intentando colaborar e que sigades vindo aquí e que o ano que ven que sea a cuarta edición do Campeonato Galego en Chantada. Eso esperemos, o prazer é noso, Belén, así que bueno, moitísimas grazas por a túa entrevista. Moitas gracias a vos. Alberto Álvarez, mesa central. Os medallistas na medalla de cada equipo juvenil mixto: Sihan Estelares, Riverstone Lupajo, Sihan Triple M, Carvalho Juvenil 1. Sitúense no podio para entrega de medallas. Modalidad de cada equipos cadete mixto: Riverstone FAC, Sihan Superstars, Sihan Oro Rojo e Maceda River sitúense no podio. Preparados tamén Junior Mixto, Sihan NJS, Sihan APF, Sihan LII e Avalon 5. Preparados para entrega de medallas. Tamén 4 equipos senior mixto: Sihan Moscateras, Sihan Jubilados, Karate Barra Carballiño, Sitorino 3.
continuación pasamos a la entrega de medallas. A continuación pasamos a entrega de medallas de modalidad de kata, equipo juvenil mixto. Entrega Belén Caseiro, concejala de Deportes do Concello de Chantada, xunto a Óscar Bafuente, presidente da Federación Galega de Karate. Terceros postos, Carballo Juvenil 1, Exiján Triple L. Segundo posto es su campeón galego, River Stone Lombardo. El primer puesto es campeón galego, Sihan Estelares. Preparado equipo cadete mixto. River Stone Fa, Sihan Superstars, Marcela River, y Sihan Toro Rojo. A continuación pasamos a cadete mixto. Terceros puestos, unidad de bronce para Marcela River y Sihan Toro Rojo. Juvenil mixto. Moi boas tardes, chicas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Pues eu chamo-me Nuria e veño do Xihan. Me llamo Zoe y vengo de Xihan. Eu chamo-me Carla e veño do Xihan.
Bueno, primeiro darvos a noraboa a todas por conseguir esta super medalla de ouro. Para vos foi unha sorpresa conseguila ou era o vosso obxectivo? A verdade é que sí, xa que non podemos practicar moito, entón non o esperábamos. No nos lo esperábamos porque no practicamos mucho, entonces pensábamos que íbamos a quedar plata. Non o esperábamos. Carai, pois para non practicar casi nada, se chedero super ben. Se chegades a practicar, xa non me imagino. Grazas. Bueno, chicas, pois a quen lle vamos a dedicar esta medalla? Eu dedico ya a meus pais porque sempre me apoian. Al club e a mis padres. A miña familia e ao club. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e noraboa de novo, chicas. Gracias. Gracias. Grazas. Perfecto, chicas, muchas gracias. NJS, Sijan APF, Ávalo 5, en Sijan Ion. Moi boas tardes a todos e a todas. Atopámonos cos nosos medallistas de bronce na categoría de kata xuvenil mixto. Moi boas tardes, chicas. Contádenos cal é o vosso nome e de que club vides. Eu son Carla, do Karate do Carballo. Eu son Uxía Mariño Carballeiro e son do Carballo. Eu son Raquel e veño de Karate Carballo. Bueno, primeiro darvos a noraboa ás tres por conseguir estas super medallas. Para vos foi unha sorpresa conseguir a medalla de bronce ou xa vos lo esperabades? Sí, foi unha sorpresa. Para mí foi unha sorpresa, pero tamén sabía que algo íbamos a ganar. Sí, foi unha sorpresa. E contádenos, chicas, que foi o que máis vos gustou deste campeonato? O de facer en equipo que facémolo poucas veces o ano. Estar en equipo, pasalo ben, porque, bueno, pues facer en equipo é importante, estamos xuntas e todo eso. O compañerismo. Por suposto, ao final, facer kata en equipo é totalmente diferente que facer kata individual, verdad? A vos, por exemplo, que vos gusta máis, competir individual ou en equipo? En equipo, creo eu. Temos aquí a Michiño. Buenas, Michiño. Saluda a cámara. Bueno, Michiño tiña un pouquiño de presa, así que marchou. Continuando coa entrevista, chicas, a vos gustamos máis facer kata en equipo ou individual? En equipo. Depende, as dúas gustan moito. En equipo. As dúas cousas, bueno, e todas as opinións. E a quen lle vamos a dedicar esta medalla? Voy a dedicar aos meus entrenadores, aos miños amigos e á miña familia. Eu a toda a miña familia, aos meus compañeiros de clube, aos meus entrenadores e as miñas mascotas. A miña irmán e a miña avoa. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista, chicas, e enhoraboa de novo. Gracias. Moitas grazas. Grazas.
En primer puesto, el campeón, ganemos Sijan Mosquiteras. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas de ouro na categoría de kata senior mixto. Atopámonos con noso equipo do Xijan. Contádenos, chicas, como vos chamades? Bueno, yo soy Paula, yo Marta Y yo Noelia. Bueno, primeiro darvos a enhoraboa por conseguir esta medalla de ouro. E bueno, chicas, como xa estades en categoría senior, gustaríanos saber como levades vos un pouquiño pois compaxinar a vosa vida de estudos superiores ou laboral co entrenamento de karate. Pues nada, más o menos los fines de semana que me quedan libres, pues a entrenar y el resto de la semana pues a estudiar. Pues yo intento sacar cualquier ratito que tenga, tipo a última hora o así después de trabajar y si me quedan fuerzas pues también. Bueno, a mí me es un poco complicado porque aparte tengo una niña pequeña y entonces tengo que compaginar su agenda con mi agenda más con la vida laboral. Claro, ao final xuntanse moitas cousas, non? Xa co paso dos anos é complicado, pero bueno, polo que podemos ver, o tempo que sacades é de moi bo proveito. Eso intentamos, hacerlo lo mejor posible siempre. Para vos, o entrenamento de karate é unha carga máis a todas as cousas que xa tedes na vosa vida ou credes que é unha forma de liberación? A ver, para mí liberación porque nos lo pasamos muy bien entrenando. Hombre, nos esforzamos mucho, pero sobre todo disfrutamos un montón. Para mí igual. Es como a veces se hace duro porque es entrenar, pero lo pasa genial y el compartir el rato con todos y en equipo con ellas pues genial. Sí, yo lo mismo, es una liberación porque bueno, sales como un poco de tu vida y del estrés general y entonces es una forma de liberar y es divertido además estar con ellas y hacer equipo. Totalmente, ao final o karate, bueno, sempre nos fai olvidarnos un pouquiño de todos os problemas da nosa vida diaria, non? Bueno, chicas, pois xa por último, a quen lle queres dedicar esta medalla, este trofeo? Bueno, yo por mi parte a mi familia, a mis padres, a mi hermano, a mi pareja también y a Matías también que está por ahí viéndome.
pues yo igual, a mi familia, a mis padres que pudieron venir a verme, a los que no pudieron, que están en casita también, ahí apoyándome desde la tele y bueno, a todos los chicos que me acompañan aquí. Y yo pues también, lógicamente, a mi familia que está ahí siempre, a mi marido que está ahí también siempre a pie de tatami y en especial a todo el Siján y a mis alumnos del Divino Maestro. Pois dende aquí para todos eles que seguro que nos están vendo. Nada, pois moitísimas grazas pola entrevista e enhorabuá de novo polos vos resultados. Muchas gracias. Gracias. Muchas gracias.
Jonathan Tatami 1. Jonathan Tatami 1. Jonathan Tatami 1. Chantada juvenil número 2, Akuya Tatami número 3, último aviso, chantada juvenil número 2.
Sí. Todos os deportistas ou todas as persoas que están en pista teñen que estar en posesión da acreditación. Por favor, todas as persoas que non teñan acreditación non poden estar na pista deportiva. As persoas que non teñan acreditación non poden estar na pista deportiva. Oye, que le vais a dar a la cámara y nos van a reír que ya no ríen. ¡Vamos, Rossi! El otro me da miedo.
Pilar López.
Pistoleo 3. AO, repugnante. Que sudores
Por favor, deportistas, medallistas de equipos alevín mixto, sitúense en el podio. Por favor, apoyo. Repito, medallistas, equipos alevín mixto, al estar 1, Mexicali 5-1, Ocoro, alevín, exijan invencibles. Ocoro, por favor. También. Al estar 1, equipo de Marcela, al estar 1. A continuación pasamos a entrega de medallas, la modalidad de equipos alevín mixto. Tercer puesto para Ocoro.
Entrega Óscar Fuente, presidente de la Federación Galega de Karate. Segundo puesto es su campeón galego Mikami 5-1. El primer puesto, el campeón galego Alistair Mateo. Me aburro eso, me aburro. Hay galletas, no sé, ahí. Equipo senior masculino. San Francisco Teo 3, Red Bull, Helenos y San Francisco Teo 6. Apoyo, por favor. Repito, San Francisco Teo 3, Red Bull 5 y San Francisco Teo 6. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de bronce na categoría de Kumite Alevín Mixto. Moi boas tardes, chicos. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos dous por conseguir estas medallas de bronce. Grazas. Grazas. Contádenos cal é o voso nome e cal é o voso club. Eu me chamo Tiago Blanco Calvo e o meu club é do Codó. Eu me llamo Hugo Torres Salido e mi club é do Codó. Bueno, chicos,
Supoño que estaredes contentos de conseguir esta medalla. Para vos foi unha sorpresa ou xa o esperabades? Sorpresa. Sorpresa. Unha moi boa sorpresa, entonces. Sí. Bueno, chicos, e que foi o que máis vos gustou deste campeonato? Non sei. Moito. Moito, carai, que ben. Pois a quen lle vamos a dedicar esta medalla, este super trofeo? A toda a miña familia, ao meu avó que morreu, a miña familia, entrenadores e amigos. A mí isto estará vos. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista e noraboa de novo, chicos. Grazas. Grazas. Tercer puesto para San Francisco Teo 6 e Lemos 5. Segundo puesto, subcampeón galego, Renan Zara. Primer puesto, campeón galego, San Francisco Teo. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de ouro na categoría de Kumite Alevín Mixto. Moi boas tardes, chicos. Contádenos cal é o voso nome e de que club vides. O meu nome é Alejandro e vengo do Karate Club Maceda. O meu nome é Iker e veño do Karate Club Maceda. Eu chamome Carla e veño do club de Karate Club Maceda. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos tres por conseguir estas super medallas de ouro. Supoño que estaredes moi contentos. Sí. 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 E para vos, foi unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa vos lo esperabades? Unha sorpresa. Esperar. Non me lo esperaba. Temos de todos, algúns sí, outros non. E que foi o que máis vos gustou de vir hoxe aquí a competir? O primer combate. Non sei, participar. Participar, o primeiro combate, ao final, todo o que facemos aquí é super divertido, verdad? Que opinades? Sí. Sí. Sí, es moi divertido. Genial, chicos, pois nada, a quen lle vamos a dedicar a medalla de hoxe, este super trofeo? Se lo voy a dedicar a mi madre, a mi padre, a mi hermana, a mi primo, a mi prima y a mi profesora. O club. O club. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista e noraboa de novo. Gracias. Gracias. Moitas grazas.
tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de bronce na categoría de Comité Alevín Mixto. Moi boas tardes, chicos. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club pides? Mi nome é Sebastián, no club de Xiján. Me llamo Carmen y soy del Xiján. Me llamo Santiago y soy del Xiján. Me llamo Dylan y soy del Xiján. Bueno, chicos, supoño que estaréis contentos de conseguir esta medalla de bronce. Para vos foi unha sorpresa ou xa vos lo esperabades? Non sei. Unha sorpresa. Unha sorpresa total. Non sei, pero... Unha super sorpresa, carai. E que foi o que máis vos gustou de viros a competir aquí a Chantada? Competir. Que nos lo pasamos bien. Competir en equipo. Competir en equipo. Claro, é que este campeonato é super especial porque competimos en equipo. A vos que vos gusta máis, competir individual ou con un equipo como hoxe? Individual. Con equipo. A mí las dos. Equipo. De todas as opinións, aquí cada un unha cousa diferente. Bueno, chicos, pois a quen vamos a dedicar a medalla de hoxe? A miña familia e aos meus amigos. Non sei. Pues, yo a todos. Yo a toda mi familia y un amigo. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista e enhoraboa de novo, chicos. Gracias. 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 Gracias.
Manuel bien.
calor la tipa. Andaban por allí. O Adriana, que vengan aquí que le pregunten directamente.
Medallistas, la modalidad del comité de equipos infantil mixto. Por favor, sitúense en el podio. Equipos medallistas, la modalidad del comité de equipos infantil mixto. Sinhan 1 de oro. Mikitami 5 de 2. Sinhan Kamikaze. Akai 4. A continuación pasamos a entregar medallas a la modalidad de comité de equipos infantil mixto. Entrega José Fuente, presidente de la Federación de Karate. Terceros puestos de bronce para Akai 4 y Sinhan Kamikaze.
Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de bronce na categoría de comité infantil mixto. Moi boas tardes, chicos. Contádenos como vos chamades e cal é o voso club. Eu me chamo Iria e vengo do Club Xiján. Eu son Adrián Liz e veño da Escola Deportiva Xiján. Eu son Lucas e veño do Club Xiján. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos tres por conseguir estas super medallas a este trofeo. Que bueno, hoxe foi uns combates super diferentes, verdad? Porque puntuábamos en equipo. Que vos gusta máis, puntuar en equipo ou individual? Individual. A min gusta máis dúas. Yo por equipo. Carai, cada unha preferencia distinta. E que foi o que máis vos gustou do campeonato de hoxe? Pois a ir ao tatami e estar cos meus compañeiros e disfrutar todo. Estar cos amigos, pasalo ben e gañar medallas. Estar coa miña familia, cos amigos e toda a xente que me importa. E como vos pareceron os combates de hoxe? Foron moi difíciles? Foron fáciles de gañar? Que vos pareceron? Algúns fáciles e outros difíciles. Eu algún difícil e outro. Os rivais moi fortes, pero gañamos. Os rivais eran aún así moi fortes e enhorabuena aos rivais tamén. Claro, por suposto, algúns un poquinho máis fáciles, outros máis difíciles, hai de todo. Bueno, chicos, pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? Pois aos meus amigos, a miña familia e a miña escola, Xiján. Os meus amigos, os meus entrenadores, a miña familia e o meu equipo, porque sen eles non podemos. Eu a miños amigos e a miña familia e tamén a meu avó, porque tuvo unha operación no cerebro e o quero moito. Pois dende aquí para todos eles, para ese avó que seguro que se recupera moi pronto. Así que chicos, moitísimas grazas pola entrevista e enhoraboa de novo. Grazas. Grazas. Muchas gracias. Segundo puesto, subcampeón galego, Carvalho Sumir. Primer puesto, campeón galego, Álvaro Seis. Sí. A continuación pasamos a entrega a comité de equipos cadete y
Sí, venga, venga, ponense un segundo solo. A ver, sonreír. Buena. Pongar dúas. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de bronce na categoría de comité xuvenil mixto. Moi boas tardes, chicos. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club pides? Son Simón e veño de Mizukami. Eu son Fabio e veño do club Karate Shinzo. Son Aldara e veño do Mizukami. Sou Uxía e veño do Mizukami. Bueno, chicos, o primeiro darvos a Norabos 4 por conseguir estas super medallas e por facer tamén os combates. Como vos viches hoxe no tatami? Pensades que foron combates fáciles, difíciles? Fáciles, na maioría non había xente con quen competir. Tuveron a súa causa, pero fáciles. Algúns fáciles e algúns difíciles. Difíciles, moi difíciles. De todas as opinións, algúns máis fáciles, máis difíciles. E que foi o que máis vos gustou deste campeonato? Estar cos meus amigos e disfrutalo. Aprender dos errores. Pasalo ben. Competir e estar cos meus compañeros de club e... Genial, todas as cousas que dixeches son todas super importantes. E bueno, chicos, hoxe como vos atopabades antes de competir? Estabades moi nerviosos? Un pouco. Non. No. Bueno, así. Bueno, casi nada, xa sois uns expertos todos. E que vos gusta máis, competir individual ou en grupo? Como credes que é máis divertido? En grupo. En grupo, porque hai momentos tensos. En grupo. É moito mellor. En grupo, carai, temos aquí un grupo super unido. Bueno, chicos, pois a que lle vamos a dedicar esta medalla, este trofeo? A miña familia e ao meu club. A miña familia, o meu club e os meus compañeiros de clase. A miña familia e ao meu club. A miña familia, meu club e meus amigos do cole. A todos, a todas.
Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de ouro na categoría de Comité Xuvenil Mixto. Moi boas tardes, chicos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club pides? Martiño, do Club Abaloncai. Mencía e vengo de la Baloncai. Chámame Bruno e veño do Abaloncai. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos tres por conseguir estas super medallas de ouro e este trofeo. Fixéchelo super ben. Sí. Gracias. Gracias. Para vos foi unha sorpresa conseguir o primeiro posto ou xa vos lo esperabades? Foi unha sorpresa. Foi unha sorpresa. Non me esperaba para nada. Carai, pois supoño que estaredes super contentos. Como vos pareceron os combates de hoxe? Con moita dificultade ou foron fáciles? Moi difíciles. Sí, con moita dificultade. Moi difíciles. E aínda así conseguiches pasar todas as barreiras, Iso ten moito mérito, chicos. E que foi o que máis vos gustou do campeonato de hoxe? Pasalo ben. No momento que se acababan os combates, como nos poníamos a festejalo e todo, porque pasábamos a seguinte ronda. Pasalo ben e sobre todo disfrutar. Por suposto. Bueno, chicos, pois a que vamos a dedicar esta medalla? A miña familia e ao noso coach Mauro. A nuestra coach que no pudo venir y a una amiga que nos tuvo que soportar durante todo el día y a un coach que nos apoyó en el último combate. Principalmente a miña nai, despois a Leti, que non pudo ir a este campeonato, pero estuvo apoyándonos desde casa, a Xiana, que é a primeira vez que nos ven de coach, e a Mauro, que nos fixo de coach na final. Pois dende aquí para todos eles que seguro que nos están vendo. Moitas grazas pola entrevista, chicos, e enhoraboa de novo. Grazas. Gracias. Moitas grazas. Si alguien extravió, si alguien... Sí. Si alguien extravió un bolso, está en mesa central. Si alguien extravió un bolso, está en mesa central. Boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de prata na categoría de Comité Xuvenil Mixto. Moi boas tardes, chicos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club pides? Chámome Batián e veño do Karate do Carballo. Me llamo Daniela e soy de Karate Carballo. Eu chámome Xan Marío Carballeiro e veño do Karate do Carballo. Bueno, primeiro darvos a noraboa a todos por conseguir este segundo posto. Supoño que estaredes moi contentos. Sí. Sí. Para vos foi unha sorpresa conseguir a medalla de prata ou xa vos lo esperabades? Eu, que das outras dúas veces quedáramos aí no bronce aí esta foi a boa. A ver, una sorpresa porque no sabían muy bien cómo si íbamos a pasar o no. Sí, por mí foi unha sorpresa, pero tamén mo esperaba. Un pouquiño de todo. Bueno, chicos, pois a que lle queres dedicar a medalla de hoxe? Eu quero lle dedicar aos meus entrenadores, a meus pais, aos meus dos amigos Izan e Canela, se van a ver isto, que me desearon sorte para hoxe. Yo a mis padres, a mis entrenadores, mis compañeros y mis amigos. Yo a mi familia, a mis compañeros de karate, de mi clase y mis entrenadores. Pois dende aquí para todos eles. Moi
Moitas grazas pola entrevista e enhoraboa de novo. Grazas. Gracias. Grazas. Boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de Kumite Infantil Mixto. Moi boas tardes, chicos. Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro darvos a enhoraboa aos 4 por conseguir esta supermedalla de ouro. Contádenos, como vos chamades e de que club vides? Nosotros nos chamamos Puño de Oro e vengo de Lugo. E o teu nome cale? Jacobo. Eu chamome Dani e sou de Xiján. Eu chamome Ángela e sou de Xiján. Eu chamome Aroa e son de Xiján. Bueno, chicos, como vos parecen os combates de hoxe? Credes que foi moi difícil gañar a final? Sí. Foi moi difícil, sí. Sí, foi difícil. Nalgún máis que outro. Un pouquiño de todo. Esperabades levarose a medalla de ouro ou foi unha sorpresa? A ver, eu creo que sí, e tamén por o nome, Puño de Oro. Foi unha sorpresa. Foi unha sorpresa. Para min foi unha sorpresa. Supoño que vos iredes super contentos. E que foi o que máis vos gustou deste campeonato? O último combate da semifinal. Pasar o tempo cos amigos. Pasar o tempo cos meus amigos e ir a competir aquí. Pasar o tempo participando e gañar. Por suposto, ao final facemos cousas super chulas en cada campeonato. Sí. Bueno, chicos, pois a que vamos a dedicar a medalla de hoxe? A os coach e a mi familia e os amigos. Aos meus entrenadores, a miña familia e aos meus amigos. A miña familia e aos meus entrenadores. A todo Xiján e a miña familia. Pois dende aquí, para todos eles que seguro que nos están vendo dende casa. Moitas grazas pola entrevista e enhoraboa de novo. Grazas. Gracias.
Sí. Finalizamos coa entrega de medallas da categoría equipos que deteñen o máximo